O 26. Un biscoito de yogur con limón. Biscoito de chocolate cookies. Traigo una tarta de huesito. Torta de castañas y chocolate. Cal é a que máis che gustou? O 9. E o número 4 é tarta de queixo. O falde con chocolate. Cal é o que máis te gustou? Hai que probar. Eu o 23, a tarta de chocolate. Cal o lido de rosas que sai de entre os ramaxes nunha mañá de maio. Hai amores suaves que nin de vir se sinten, nin se ve cando entraron. Pola mimosa porta que o corazón lles abre de ser. Cal se abre no agosto a flor, o orballo da tarde. Encántame probar o caldo galego. E sen rumor, nin queixas, nin choros, nin cantares, brandos así e saudosos, cal alentar dos ángeles en nos encarnan puro. Corren coa nosa sangre e os cerros reverdecen. O espírito onde moraren. Busca estes amores, quen chos poida dar, que estes son sonhos que duran nesta vida de pasaxe, que estes son sonhos que duran nesta vida de pasaxe. Se chama Josué Rei Morón e é o gañador do premio de Cociña de Outono, aquí en Ía Selviña.